Seguindo coas actividades alrededor deste poema de Bicos e non balas, ocórreseme que, por exemplo, podería escoller 4 versos. 4 versos e ir introducindo versos propios, os vosos versos, entre eles. Por exemplo, eu collín 2 para poñervos en situación. Eu collín ollo disparos, vexo uns rapaces. Ben, ollo disparos e vexo uns rapaces son os versos que eu escollín. No medio podemos inventar outros. Por exemplo, ollo disparos tra la montaña, vexo uns rapaces con dor e balas. E así sucesivamente colledes 4, 2, 6, o número que queirades, e entre versos e versos do poema poden ir versos feitos por vos. Se vos apetece, estupendo. Outra actividade que a mí me gustaría propoñervos sería escribir un texto en prosa poética ou un poema en verso libre, convertendo este poema. É dicir, este poema que vos acabo de ler, convertelo en nun texto de prosa poética, se acaso, ou nun poema de verso libre. Sería un traballo, un exercicio fenomenal para poder desenvolver a idea e para que poidades reflexionar ao mesmo tempo facer literatura. Outra cousa, este poema meu parte dunha canción célebre de Bob Dylan que se chama Blowin' in the Wind. Sería estupendo que escoitásedes, porque di moitísimo. De feito, eu poño detrás, agora nos remata este poema, estas liñas: o home berraba máis alto coa súa guitarra na man, peiteaba con rabia as cordas e cantaba. Cantas veces debe un home mirar cara arriba para poder ver o ceo? E por que non vos facedes así algunhas preguntas dese estilo? Cantas veces pode un home dicir que lle gusta o mar sen poder meterse nel, ou sen chegar a coñecelo? É dicir, iso podría ser preguntas que podríades facer. Bueno, e xa vou rematar. Imaginadevos que isto é un folio. Eu propóñovos que fagades o que eu lle chamo unha poemoteca. Folios, normalmente eu facía con cartolina, pero folios. Este é un folio. Pola primeira cara de todas, este folio, dobramos o folio, e pola primeira cara poderíamos buscar un poema que vos guste, o que sexa. Un poema, e escribides aí o poema. Na segunda cara, que sería esta que está aquí, poñeríades 4 liñas ou 5 sobre a vida do autor cunha foto. A terceira, que sería esta que está aquí, podería ser unha ilustración que vos fixésedes deses versos que acabades de elixir, e que como vos elixides e que vos di algo. E finalmente, na última parte da cara, un poema propio. Iso, se imos facendo varios ao longo do tempo, ao final o que estamos facendo é unha poemoteca como un conxunto de vídeos e unha videoteca e un conxunto de libros e unha biblioteca. Así que espero que estas actividades poidan ser atraentes para vos. Simplemente diciros, son Antonio García Teijeiro, a quen lle gusta moitísimo o ensino, a docencia e a poesía.